Boas noites, benvidos aos oitavos de final da Copa do Rei nese estadio que aí contemplan a imaxe en plano xeral, Estadio Municipal de Riazor, Choiva na Coruña, e o Deportivo que se enfrontará o Osasuna. Para os dous equipos ben a competición ligueira, a copeira, están facendo unha campaña realmente, sobre todo Osasuna, espléndida na Liga. É o 11 que vai sacarose Aguirre, Elía, Cruchaga, Flaño, Izquierdo, Clavero, Sosa, Muñoz, Ortiz, Moja, Brit e Huevo, con bastantes novidades, as famosas rotacións que fai o mexicano. No banquillo terá xunto a él a estes homes o gardameta Ricardo, Josécho Puñal, Fran Moreno e David López. Esos son os 5 xogadores dos que poderá botar man Javier Aguirre ao longo deste partido. O Deportivo, os homes que sacará Caparrós son os seguintes: con Molina de gardameta, na liña defensiva formada polo canario Manuel Pablo, polos centrais Colochini e Andrade. Como lateral esquerdo estará Joan Capdevila, centro Sergio Idusier, Arizmendi debuta hoxe pola dereita, pola esquerda Munitis, Valerón e Tristán. Este 11 do Deportivo, a grande novidade concentrada nese interior dereito, onde estará Arizmendi, a recente fichaxe do equipo deportivista, co de Utrera no banquiño, Dani Mayo, Romero, Scaloni, Juanma e Chisco. Tan só un xogador de ataque, Chisco, que entrou na convocatoria, o dianteiro centro balear, que xoga nas categorías inferiores do equipo deportivista. Aí está, e chove. Por a mañá non se presaxiaba este día, pero de noite chove, se retraeu a moitos espectadores a asistir a este partido de ida dos oitavos de final da Copa do Rei entre o Deportivo e o Osasuna. Como dicíamos, dos equipos que na Liga están funcionando, sobre todo o Osasuna espléndidamente, o Deportivo tamén ben, con esa sexta posición. Veremos os partidos disputados onte na Copa: Zamora 1, Barcelona 3 e o Athletic Bilbao 0, Real Madrid 1. O Osasuna sabe o que chegar a final desta competición. O ano pasado estivo acariñando o triunfo e posible título, perdeu diante do Betis. O Deportivo tamén sabe ben o último, ese excelente centenariazo no campo do Santiago Bernabéu. O Deporte en dúas copas no seu historial, dúas escadras que a verdade que se pode dar moi ben esta competición e que pode ser un dos seus obxectivos para o ano. O Osasuna non está a pensar na Liga, si pode facelo, xa que aí leva bastantes puntos acadados, en poder meterse entre os 4 da Champions League. Incluso pode os optimistas de Osasuna pensar que esa pode ser unha situación final para o conxunto de Aguirre. E no Deportivo se está a pensar en Europa, sobre todo, e xa non directamente en Champions, sino poder meterse na Copa da UEFA directamente, o que tamén sería unha boa campaña. E pensando nun título, e estamos no centenario deportivo, pois aquí está esta Copa do Rei. Son 6 partidos, oitavos, cuartos de final e semifinal. Con 6 partidos un pode plantarse aí na final, xogar o sétimo, e nesos match definitivos realmente o Deportivo ten unha cualidade extraordinaria. Custa moito chegar aí, foron moitos anos, pero o Depor cando chega na final é quen de gañala, e isto tamén é moi importante. Sempre fai vibrar os aficionados e estos teñen algo que celebrar. Final que xoga o Deportivo, final que normalmente pois se mete no peto. Aí está os homes do Osasuna, con bastantes novidades, con baixas tamén importantes como Adebaldo e Milosevic. E os estarán xogadores que non acostuman a intervir, sobre todo Ortiz e Brit. Estos dous homes prácticamente non participaron nada, dasa curiosa circunstancia de que Brit só xogou un minuto nun encontro de Liga, foi precisamente neste estadio de Riazor. As lembranzas non son boas para o Deportivo, porque venceu 0-1 o Osasuna. Quizás comezou aquí a creer en sí mismo, en comezar a facer unha campaña realmente espectacular na Liga. Esperamos que na Copa poda ser freado por eses homes no partido de hoxe e no de volta, que se disputará no Estadio Reino de Navarra, nova denominación do antigo Sadar.
Elia é un dos homes que tampouco tivo participación, xa que o gardameta titular é Ricardo, e Elía, un home formado na Barra, en Pamplona precisamente, pois poderá hoxe estar na meta. Outra novidade realmente trascendental do equipo deportivista. Aí está, o ex Atlético Arizmendi, un rapaz novo co que xa quiso contar a Siña Caparrós. Aí está hoxe este 11 inicial, o seu debut. Veremos como fai o colexiado partido. O cántabro, Teixeira e Tienes. Aí está, os seus auxiliares. Troco dos campos de un e outro equipo. A dereita quedará Osasuna, a esquerda das súas imaxes o Deportivo. Estábamos con Elía. Dada a grande campaña de Ricardo, pois moitas dificultades para poder participar no equipo do Osasuna. O igual que está a pasar a outros homes, aínda que Rota, Aguirre, os xogadores, digamos, o 21 o 22 do plantel, eso sempre teñen máis dificultades de aparecer. Dicía o técnico que, claro, xogando arriba Milosevic, estando tamén Raúl García en grande forma, está Huevo, tamén Baldo, que un home como Brit, o de Donosti, pues ten máis dificultades para entrar no once inicial. Hoxe terá a oportunidade aquí no Estadio Municipal de Riazor, a piques de comezar este partido. Está, digamos, a colexiado, a Valerón e a Diego Tristán preparados para facer o saque inicial. En canto decida o cántabro Teixeira, un apelido galego, podría pasar como tal. Aí está, mirando o crono, os seus auxiliares dando as indicacións e comeza en xogo oitavos de final da Copa do Rei. Deportivo Osasuna, primeiro desplazamento á zona dereita, por ali non aparece ninguén, o toque demasiado longo dese home de Capdevila. O balón será para o saque de meta de Elía. Temos a Huevo, un dos que se mantén do equipo máis coñecido, dos homes que máis participan na salida do Charrúa. En longo Elía, chega Sergio, se o fai Duscher, de marcharse do caneo Munitis, meteu a perna Miguel Flaño. O balón vai para a dereita, posición de Brit, que non chegou a ese balón. Finalmente para Sergio, ninguén semella querer facerse con él. Aí están rexeites de un, de outro. Finalmente Capdevila, que apisa Duscher, pero non chega, e falta de Duscher sobre Ortiz, que penetraba pola dereita. 30 segundos de que o balón iba de ali para lá, ninguén se facía con él, e a falta finalmente de la acción de Duscher. Ortiz tamén, ao sentir un pouco algo de contacto, deixouse caer. A estrategia de Osasuna. Sube Cruchaga, un home con envergadura forte, central que sabe ir ben no xogo aéreo. Moja para por o Coiro en xogo. Están situándose os homes de Osasuna. O centro pasado, meteu a cabeza Jordi Andrade, leva perigo esa acción de Osasuna, buscando o segundo pau. Vexan aí como se envenenaba moitísimo ese balón para a posible chegada de Huevo. Vemos a acción. Tamén subía con forza Miguel Flaño, o central, que era o que estaba por detrás de Huevo. Os centrais se van a quedar seguramente para este lanzamento do córner. Huevo que se leva con el a dous defensas. O balón sobre o punto de penalti. O Depor que pode facer o contragolpe. Hai falta ben sinalada por Teixeira. Falta de Sosa, uruguayo. Falamos de un uruguayo. Deixar aquí para os boxeareiros do fútbol esa actuación da selección galega diante da de Uruguai, 3-2, desenvolvéndose moi ben os homes do equipo galego, onde non puido estar Iván Carril lesionado e por eso tampouco pode facelo hoxe aquí. Colochini con Andrade. Logo no descanso haberá tempo de falar de un e outro, porque moitas cousas se verquen na prensa dos centrais deportivistas. Manuel Pablo.
Sergio. Manuel Pablo solta o balón, tocou na Valerón, a cesión a Elía. Para co peito Duscher, escapouse o balón, Munitis incordiando como sempre. Xoga a izquierdo. Anticipas Andrade. Esa cesión un pouco comprometida, pero tamén chegou a ela Molina. Para co peito a Duscher. Imprecisións, bastantes imprecisións nestes primeiros compases de partido. Ortiz, Capdevila rouba para o Deportivo. Duscher, Munitis, a ver se se fai unha xogada. Sí que se fai, pero Capdevila non vai chegar antes que o defensor. Ningún dos dous lle dá o balón. Capdevila, que a verdade que tirou a Ortiz, entraba con as dúas pernas por diante. Sinala esa infracción o árbitro. Está o catalán, un home que se afianzou coa chegada de Caparrós no lateral esquerdo, indiscutible na titularidade. Capdevila estaba Ibrit, non puido chegar ao balón. Finalmente para Andrade. Apertura Manuel Pablo a dereita, soltou o balón a Diego Tristán. A disposición antirreglamentaria de onde viña Diego Tristán, viña do fora de xogo. Acción e ben marcado polo liña. Xogará Osasuna. Imaxe de Diego Tristán. Tocará Miguel Flaño. Xogará el longo para Osasuna. Este balón para o salto de cabeza. Anticipouse Duscher. Muñoz. Ortiz. Se ven Capdevila. Andrade apoyase en Aldo Duscher. El terreno por diante, se ha tapado por Huevo. Duscher recúa, pisa balón. Sergio, un pouco defectuoso ese balón. Capdevila, Munitis. Sergio, non sai desa presión o Deportivo. Catalán que quere abrir espazos. Manuel Pablo. Arizmendi. Aí está, nova fichaxe do Deportivo. Anticiparose a Valerón. Huevón na loita con Coloccini, con contundencia o argentino. Aí hai empurrón e falta sobre Arizmendi. Está o lateral esquerdo ose do Osasuna, Clavero. Sergio a Valerón. Manuel Pablo, o centro do Canario. Arizmendi está na área, non se pode facer co balón. Protexe agora en Muñoz. Saque para Huevo con forza. Adiantouse a Coloccini. Cesión a Molina. Andrade. Xoga en longo Andrade. Pelotazo a posición de Valerón. Hai falta. Apóyanse sobre o lombo de Valerón. Por moito que proteste Sosa. Foi así. Aí está, clarísimo como se apoia co brazo. Se va Coloccini para o Deportivo. A loita de Tristán con Cruchaga. Carelli a balón, anticipouse Cruchaga. Mandouno directamente fora. Está unha das loitas da noite. Tristán con Cruchaga. Andrade en profundidade. A esquerda, demasiado longo ese toque. Balón en saque de banda para Osasuna. Con calma o equipo navarro. Dicía o seu técnico Aguirre, o obxectivo é non encaixar un gol. Eso sempre nun partido de ida da Copa, máis sobre todo para o que xogan fora de casa. Si ten asegurado desde logo cando menos un 0-0. Medianta metros Osasuna, aquí valen menos que no rugby, e seguirá adiantando, pero sen melés polo medio. Está o bule de Munitis. Duscher, hai falta de Duscher, clara además. Empurrón do argentino. Xeira dille que sí que foi.
Nuevo saque de falta para Osasuna, posibilidad de incorporarse nuevamente os dos centrais. Y veremos agora que tipo de centro sacan os home como Moja. Mete outra vez o balón con bastante efecto. Rexita o Deportivo por dúas veces, primeiro de cabeza, logo pegou no pé dun zagueiro. E Duscher de Teixeira espectacularmente sacou o balón. Valerón quería facer un outro pase, Moja polo medio, hai obstrucción. E aí vemos a Arizmendi, Moja retomando posicións defensivas, o marroquino. Aí está, despois diante de Arizmendi. Andrade a Munitis, toca de primeiras Munitis, perna de flaño. Sergio, Manuel Pablo quere avanzar, vai ter complicacións aí. Tocou Clavero, Colochini, pasa de a Molina de primeiras. Este Andrade, a presión forte de Huevo. De Vila Andrade vai ter que solucionarlo así diante da presión do de Camerún. Pero una moi ben agora Duscher. La de Vila, esa presión está a facer dano ao Deportivo, non ten ideas. 9 minutos e medio e saída en longo de Andrade cara a Arizmendi, que para co peito. Xoga con Tristán, este atrás a Sergio, a apertura esquerda onde está Munitis, tocolle de cabeza, vos alto de Munitis e ven de posición antirreglamentaria outra vez Diego Tristán. Segunda vez que lle acontece ao longo destes minutos. Non será para Osasuna. Esta chegou con forza Munitis, bueno, indiscutible esa posición antirreglamentaria de Diego Tristán. Pero hai que quedarse co salto de Munitis diante de un home máis alto e puido levarse o balón. Sergio xoga en longo a posición da dereita, ali para o balón Arizmendi. Una de primeiras para Manuel Pablo. Canario non o veo moi claro, xoga con Valerón de tacón, vai ser para a posición de Clavero. Sosa llegando logo Osasuna. Huevo, Mel Colochini. El balón é para Valerón, o dixo que saíse. Era Arizmendi, Valerón o que se cae. Refaise Valerón, mete o balón a posición. Gol do Deportivo. Munitis con perna esquerda, que ben se refixo Valerón nunha xogada na que prácticamente cae co balón, pisou no mal. Despois me usou a Munitis, non o pensou desde fora da área Munitis. Que remate tan asustado que pegou no pau. Y entrou. Pelea acción e a Munitis, remate durísimo, seco de Munitis, que inaugura o marcador. Non puido facer nada Elía. Aí está. Se disparo do cántabro. 1-0 para o Deportivo. Comezan ben as cousas cadro branquiazul. Esa acción que comezaba con Arizmendi, Valerón, y después estabilizó a Munitis, que sacó ese potente lanzamiento. Colochini. Arizmendi, que quería progresar, ahí falta sobre o deportivista. Aquí reanimando os seus. Xogan longo Andrade. Cesión de cabeza de izquierdo. Elían longo. Comeuse ese balón Duscher. Vai chegar Andrade en vantaxe. Mando directamente fora sen complicarse nada a vida. Balón directamente fora. Este gol pode variar algúns plantexamentos o mellor de xogo do Osasuna. Aguirre quería marcharse con imbatido, con 0 goles en contra. Ahora xa ten un, ainda queda moito partido.
Ahora para Muñoz. Ortiz. Un contra un de Ortiz. Pudo salir de él. Metió a perna Capdevila. Xoga Osasuna. Terreno deportivo perto da área. Izquierdo. Puede efectuar o lanzamento. Vamos outra volta. Izquierdo deulle mal. Tan mal que mandou directamente fora. Deulle prácticamente cara atrás. Izquierdo, aí está. O lateral de Osasuna. Agora balón para Deportivo. Debe xogar con mayor tranquilidade se cabe logo dese tanto de Pedro Munitis. Cruchaga. Clavero. Ao desmarque, pero pode chegar Manuel Pablo, non o falle. Brit mete o balón na área, que ocasión de Osasuna directamente fora. Estaba o lanzamento de Brit. El balón directamente fora. Mira, o segunda aproximación logo dese balón que sacaran na falta o segundo pau. Pechado, que tiene que meter a cabeza a Andrade para mandar a córner. Pero esta ocasión era máis clara de Osasuna. Agora o Deportivo que quere chegar. Cruchaga con forza de cabeza. Balón para Ortiz e falta. Falta de Dussel sobre Ortiz. El balón remató en esa cesión que había en cara a Elía. De cabeza Dussel a Arizmendi. Arizmendi luchando por el balón. Paise con él. Juega para Caterida. Eleva sus primeros aplausos de la bancada de Riazor. Andrade. Tras a Molina. Balón en longo Molina. Estaba Arizmendi. Valerón desde atrás, una entrada fea. Eso tiene que ser cartón amarelo. Entrada desde atrás. Una falta que puede llevar perigo para Osasuna. Quisiera Vino ben. Vino muy bien. Sosa merecía un cartón amarelo por esa entrada. Los 15 minutos de encuentro. Uruguayo, una entrada por detrás bastante fuerte sobre Valerón, se marchaba. Está bastante activo. Si Valerón está activo, esto es bo sempre para o Deportivo. Arizmendi tamén se quere deixar ver. Y aquí podría estar Capdevila, un lanzamento fuerte. Empalaído, sacado un tanto. Andrade con los chinos incorporados a remate. Arizmendi también en home alto. Está Munitis, toca balón. Detona barreira de Osasuna izquierdo. Xoga a dereita. Entró un pouco a bulto aí Manuel Pablo, fixo falta. Deportivo de cartón amarelo. Ahora sí, ley de compensación, erro agora de Teixeira. Entrou un pouco a bulto, verdade, Manuel Pablo, pero si o listón está neste nivel de cartón amarelo, imos ver 15 ou 16 máis, que non os veremos. Aí está a acción de Manuel Pablo sobre Brit. Esta non é semellante a esa entrada por detrás de Sosa sobre Valerón, que ademais curta un avance claro. Huevo de cabeza, chega antes Andrade. Brit deixou atrás a Manuel Pablo. Non puido con Sergio, que lle saiu o paso. Está Sergio, mientras Molina sacou sobre Manuel Pablo. Arizmendi non chega de cabeza. Moja. Huevo, se sairá. Eso dio soy de línea. Dando golpeou o marroquino. O balón traspasar a línea completamente. Manuel Pablo. Arizmendi que agora tampouco chega.
lanzamento longo vai ser sen atrancos para Molina, que recolle coa man e xoga forte. Decide agora xogar a posición de Munitis, aí corre, vai proteger Cruchaga, era un imposible chegar ese balón por parte de Munitis. Saque de portería para Elía. As imaxes quedan co dianteiro centro, home máis en punta do Osasuna, camerunés Huevo. Falta no salto de Munitis sobre izquierdo. Toque izquierdo, escápase, marchaba ben Huevo, pero o balón era tan longo que quedou para as mans de Molina. Munitis para Copito Arizmendi, mete a perna Muñoz, pero que chega de atrás e Colochini con forza tiña a vantaxe. Balón para Osasuna, Colochini outra vez, Aldo Duscher vinculando ao Deportivo. Sergio, pase para Capdevila, tiña espazo o xogador, mete en profundidade a Munitis, o centro xa de primeira de Munitis e dá opción a un córner para o Deportivo. Pegada por banda esquerda, aí sí que saiu con ideas o Deportivo e con desmarques. Desmarque de Munitis, o pase que viu Capdevila, o propio Munitis vai por o balón na área, a ver se atopa un rematador. Cántabro abriu o camiño do gol, veremos se pode dar opción para un segundo balón. Paseouse pola área, meteu a perna Huevo, izquierdo, mete o pé con forza, pero non ten ningún compañeiro tan adiantado. Parou na Duscher, xoga como Manuel Pablo, eran os dous homes que quedaran atrás na zaga deportivista. Aí se reincorporan os centrais ás súas posicións. Logo de ir a opción de remate de cabeza Capdevila. Valerón de primeiras, tocou na Ortiz, o balón queda para Diego Tristán. Remate foi Frosi polo centro de Tristán, sacou no Elía, pero hacía tempo, non se veía tirar a mellor desde esa distancia a Diego Tristán, tentando atopar a meta rival. Sosa, Cruchaga, piques de complicarse, Flaño ten que ceder a Elía, salta o Manuel Pablo con Moja, Arizmendi quere levarse ese balón con forza, tocou finalmente a 9 fichaxe deportivista. Aí o central Flaño aí a hacerlle a axuda ao lateral. Será o que saque agora Clavero, lateral esquerdo. Caparrós dando indicacións aos seus homes. Colochini en campo do Osasuna, Manuel Pablo, Arizmendi, meteu a perna anticipándose Clavero. Hai falta nesa acción, que xa interpretou que Clavero, aparte de darle o balón, tamén o facía sobre o dianteiro. Munitis na acción de estrategia, balón parado. Será outro centro na área. Toca Munitis, non chegou á área. Demasiado curtiño ese balón do cántabro. Duscher. Pouco chegou á área ese balón, parou no copeito Cruchaga. Con Sosa, Flaño. Quere complicarse Flaño. Final sacou ben o balón, Cruchaga. Muñoz, a xogada pola dereita, Ortiz, izquierdo. O balón do Osasuna, córner, cando o Celta tamén se adianta no marcador. 1-0 en Baleiros diante do Betis. Sacará Ortiz o lanzamento desde o Curruncho para o Osasuna. O segundo que efectúan nestos 23 primeiros minutos de partido. 1-0, vale o gol de Munitis en Riazor, victoria por la mínima do Deportivo. Balón
Naria, a ver que lle dá de cabeza, fora. Cruchaga creemos que foi o rematador. Efectivamente Cruchaga está retornando a posicións defensivas. Home corpulento, fai valer o poderío no xogo aéreo. Aí está Cruchaga nese remate. Sacará Molina. Que ven a facer, como aí ven, en longo sobre o centro do campo, que chega Sosa. Agora con Locini desde atrás. Moja con Locini, que rouba o balón. Manuel Pablo. Arizmendi. Jogando de primeira o Deportivo. Sergio. A apertura esquerda. Toca izquierdo para que non chegue Munitis. Tamén Muñoz. Flaño. Non a deixou pasar. Tivo que soltarla como puido. Finalmente deu en Capdevila. Saque de banda para os navarros. Izquierdo. Pon o balón sen xogo. A Andrade. Le falta. Desado que non deixaron progresar a Huevo. As protestas de Andrade. Pero o balón é para Osasuna. Izquierdo. Tocaba lo izquierdo. Saltó Arizmendi. Chegou a tocala e ele vai agora o balón. O ataque Deportivo que foi cortado por Osasuna. Sosa. Pasa por izquierdo. Sosa, presión do Deportivo. A complicar a Osasuna esa saída das posicións defensivas e rouba finalmente o Deportivo por medio de Valerón. Unha boa presión de 3 ou 4 homes deportivistas. Munitis a Valerón. O Cádiz tamén se adianta diante do Sevilla nestes oitavos de final da Copa, xornada do mércores. Munitis fai na bicicleta rara, pero mete o balón ben. O centro cara atrás en posición antirreglamentaria. ¡Qué magua! Sergio en posición antirreglamentaria. Cedía yo balón a Tristán. La acción porque triple fora de xogo do xogo medio Deportivo. A acción era excelente de Sergio. Un pase da morte coa cabeza, pero fora de xogo de... Este caso adxudica a Tristán, pero había 3 homes fora de xogo. Andrade que non proteste tanto, ás veces se desquicia. Brita aí está no chan, e home que sempre o van ver con ese parche riba do ollo, falando co colexiado Teixeira. Unha opción de falta, o lanzamento de Lonxiano, se alguén o tenta directamente, pero posible que o mellor haxe alguén que remate desde aí. Vemos que deciden os hombres do Osasuna. O eso, unha xogada de estrategia, meter o balón arriba, a topar un rematador. Optaron por el lanzamiento directo, alto. Una opción que non lle deu resultado. Foi Muñoz, o home que rematou aí ben a súa imaxe. Outro dos xogadores de Pamplona que dá bo resultado a canteira. Agora máis en voga e de actualidade precisamente pola excelente trayectoria do equipo vermello do campeonato ligueiro. Balón de Valerón. Chegore a posición de Tristán, pero diante dele está Cruchaga. E o colexiado co balón petou finalmente en Tristán, que pon este Faciana de Abrallo. Medina fai o segundo para o Cádiz diante do Sevilla. Isto xa fai dano. 2 goles na Copa, van bastante dano. Cádiz 2, Sevilla 0. Hai falta agora no salto do osasunista. Luxe que deixa o balón. O sea que corresponde ao Deportivo. Os 2 técnicos aí están. Caparrós dando indicacións, Aguirre nese plano calado, pero pensativo. Tristán, Sergio, ese o chan porque hai falta.
de Sosa. Está a ser home máis duro do partido ata o momento. O sea, ten un cartón amarelo por aquela entrada por detrás a Valerón. Y comentamos o mismo que no caso de Osasuna, un lanzamento lonxiano, pero mellor alguén o proba fortuna. Intenta o golpeo directo. Esta é a cuarta falta de Sosa, o xogador que máis cometeu neste partido. Sergio reclama a distancia, toca atrás, Munitis mete o balón na área, cabeza de Huevo. Arizmendi fai falta. Do recuaba non era Andrade. De la acción con Brit. E xogará Elía en longo. Luego anticipase a Coloccini. Duscher que non despexa ben. Finalmente se fai con dificultades co balón. Sergio diante de dos contrarios, salvou unha ben a Duscher. Arizmendi, Sergio pedía ya Valerón, obvio claro. E a posición de interior dereita Arizmendi, unha boa subida, pode facer un caneo aí. Fai no precisamente Arizmendi. Pode sacar un centro. Quería xogar con Valerón, non sei ben esa xogada, pero roubou Duscher, pode haber perigo aínda. Defendendo Osasuna. Manuel Pablo xoga para Deportivo. O centro de Manuel Pablo, a cabeza de Flaño. Duscher. Sergio. Nova apertura dereita. Agora está aí Manuel Pablo. Antes era Arizmendi. O centro de Manuel Pablo. Munitis de cabeza. Pacho para una. Eglía. Anticipouse ben Munitis. O se semella estar moi acertado nos remates a porta, saca un gol e agora con moitísima intención nesta acción Munitis. Estivo ben o guardameta. O desmarque de Huevo. Caraca, un Morenés vai o balón. Pendiente de Andrade. Tamén Manuel Pablo. Entre os dous desfán ese perigo que podía levar o dianteiro. Clavero. Moja, diante del Manuel Pablo. Foise ver agora o marroquino. Ten a Huevo pola esquerda. A él vai o balón. Huevo pisa área xa. Coloccini que se tira. Coleseado Teixeira. Está a decir que no. Están ya reclamando man os hombres de Osasuna. Di que no, que en maneira algunha, que eso non é así. Está Huevo. E a man sería de, pues eso, foise Coloccini abaixo. Tirouse unha cosa un pouco rara Coloccini, coleseado finalmente. Pues subía a ese saque de banda. Era outro saque de banda máis para Clavero e para Osasuna. Está Sergio. Clavero xogará para Osasuna. O desmarque dos seus homes. Huevo. Moja. Cara Huevo vai o balón. Agora hai falta do dianteiro. Cando se anticipaba o defensor. Empurrou uno. Aí está Manuel Pablo. Marca era de Manuel Pablo, anticipábase. Teixeira, Vietines viu aí unha infracción do dianteiro de Osasuna. Balón en longo de Molina. Agora hai falta de Arizmendi. Que protesta en un novo xogador deportivista. Está a aparecer nestos primeiros minutos de partido, botándolle ganas. En longo Clavero. Balón é para Ortiz. Va con Sosa. Tapurbe agora Munitis. Non puido chegar izquierdo. E Munitis semella que non lle gustou moito esa entrada. E hai falta de Duscher diante de Brit. Salta en riba del. Agora tamén pode haber falta do xogador do Osasuna. Está izquierdo. Protesta e cala ese momento. Logo caise.
retomando a súa posición no lateral dereito, mentres xa se dispón a sacar Capdevila. Toca Capdevila. Cruchaga chega antes que Tristán. Ortiz, o balón é para o Deportivo, para Duscher, con Munitis. O caneo de Munitis. O balón é para Capdevila. Non se puido ir agora de Ortiz. Cruchaga. Sosa. Balón para izquierdo. Xogo lateral. Non veo opcións claras. Huevo entra desde atrás. Andrade en falta. Queden aí coa expresión de Jorge Andrade. Esta non a protestou porque é moi clara. Xa o balón en xogo para Osasuna. Bri traballando entre líneas. Moja. Non lle chegou o balón porque meteu a perna a Manuel Pablo. Son parella de baile, Moja y Manuel Pablo. Balón para Brit. Noel Colochini, mete a perna Arizmendi, Clavero. Muñoz, Clavero. Donde hubo pase foi para Duscher. Falta de Huevo. Alporiza ese Huevo. Protesta tanto que lle saca o cartón amarelo. Por la protesta desaforada de Huevo. Por ese salto. El cartón amarelo de colegiado. Esta acción de Huevo con Duscher. Esta protesta. Ese berro de rabia do camerunés. Para o colegiado con Aguirre. Apunta una libretiña. En Reazor, damos los 35 minutos da primeira mitade. Único gol o de Pedro Munitis. Gaña 1-0 Deportivo Osasuna no encontro de ida de oitavo de final da Copa do Rei. O balón é para Arizmendi, pode facer perigo aí Arizmendi. ¡Fora! Bo remate do dianteiro coa perna dereita Arizmendi, que dou esa opción para o remate, non o dubidou. Aí está, Clavero non soubo despexar. O remate cruzado de Arizmendi. Pouco cruzado demais. Pero se lle ven boas maneiras este xogador. Confía nel Caparrós. E veremos o que vai aportando o Deportivo. Na posesión, unha tremenda igualdade. 51% para o Deportivo. Un 49 para Osasuna. Falta de Andrade sobre Brit. Está a traballar bastante Brit, un home que non ten oportunidades no campeonato ligueiro. Está a mover bastante pola dianteira e deixándose ver, creando complicacións aos defensores deportivistas, e sobre todo eles os compañeros Andrade, porque a quinta falta xa que comete o portugués. Nova xogada para un posible remate de cabeza de Osasuna. Balón paseouse, non conectou ninguén. Nin remate de cabeza, nin copé, nin despexe. Sube aí Ortiz, o último home que tivo ocasión. Logo ese bote era complicado, tirouse Ortiz, pero non puido rematar para fortuna do Deportivo, porque unha posición perigosísima onde estaba. Sacará Molina. Un salto de Sergio para con peito. Tristán xoga con Valerón. Valerón apertura dereita para tamén con peito Arizmendi. Subía Manuel Pablo, pero non decidiu esa opción. Agora Sergio sí. Dalle balón a Manuel Pablo. Canarios pode centrar, o centra Manuel Pablo. Non chegou Tristán. Flaño, un lío dos homes do Osasuna. Non lle caeu o balón nas botas a Valerón. Xoga Ortiz o desplazamento. A Huevo. Con Colochini moi perto del.
loita los dous homes. Balón para Uruguayo Sosa. Tras a Cruchaga. Ortiz. Huevo. Anticipa, se ven. Capdevila. Sae con fuerza Capdevila. Munitis. Capdevila que boa subida ao catalán. Que deseo o balón atrás. Hai falta. Aplica a lei da vantaxe ao colexiado. Sergio. Na posición de Colochini. Con Manuel Pablo na dereita. Arizmendi. Sergio. Joan Capdevila. A entrar no campo de Osasuna. Mete o balón en profundidade. A Diego Tristán. Con él está Cruchaga. El toque de tacón celebrado por las bancadas de Tristán. Hay falta sobre Munitis. Aplausos para Diego Tristán. Esta acción, o toque de tacón. Pase o calcaño a Munitis. Otra boa opción de Deportivo. 39,5. Deportivo fixera o segundo como Cádiz diante do Sevilla. Como xa decimos, pesan bastante 2 goles nunha eliminatoria de Copa e nos primeiros 45 minutos. Isto daría unha volta seguramente o sito a afrontar a segunda metade as dúas escadras. Munitis e Sergio falando sobre o que van facer. Veremos agora cal é a opción escollida. Sergio mete o balón a cabeza de Cruchaga. Ya con idea ese balón de Sergio, metido con efecto en área. Valerón. Taconazo de Valerón a Munitis. Falta de Munitis. Una tirapuxa co defensor. Valerón reclama una falta, pero o que sí fixo falta foi aí nesa acción Munitis. O balón queda para o guardameta Elía. Vai meter patadón con forza. Un bo salto de Dussier. O balón vai quedar agora na posición de lateral esquerda, por aí posición antirregulamentaria. 1 minuto da colexiado. Xogarás ata 46. Velaí a posición. Unha boa decisión tamén do Sui de liña. De momento están a ser moi claros os fora de xogo, tanto de unha como de outra escadra. E Teixeira que diga a Molina que se poña 3 ou 4 metros atrás para efectuar ese saque. Coiro en xogo. Chega Arizmendi. Se o vai facer Miguel Flaño. A presión de Arizmendi obriga a efectuar un mal pase ao central. Recupera Deportivo, saque de banda para Manuel Pablo. O balón para Tristán, protege Tristán o balón para Copeito. Tristán a dereita Manuel Pablo. Centro do Canario, foi tapado por Moja. Sacará de banda Deportivo. Recupera Flaño. Balón para Brit. Acción defensiva. Flaño que saca do medio. Chega onde está Huevo. Con él sempre Colochini moi pendente. Balón para Sosa. Ortiz. Subida por banda de izquierdo. O centro de izquierdo. Mete a perna Dussier. Desfixo perigo. Valerón. Aí pode haber contraataque Deportivo. Tristán con Valerón. De un malo pase. Anticipouse Flaño. Balón para a banda dereita. Encara o osasunista. Rexeitou de cabeza Colochini. Quería levarse o balón con dificultades Valerón.
Arizmendi, perdón, Arizmendi. Algún xesto de Arizmendi que pode lembrar a Juan Carlos Valerón. Xa lle gustaría tamén facer outras cousas que fai o Canario. Pero sei que o primeiro partido de Arizmendi estamos menos acostumados a verlo en xogo. Falta sobre Munitis, sempre cae de xeito espectacular este home. Ás veces así non o creen moitos colexiados, sobre todo cando é na área. Hai unha falta que pode ser perigosa. E dicíamos que Arizmendi, que é un home que debuta así no Deportivo, que en alguna situación o xeito de andar e de tocar algún balón pode semellar en certa medida a Valerón. Irase a facendo todo o mundo ao xeito de xogar tamén deste xove rapaz, pois está aquí vestindo as cores do Deportivo por primeira vez. Agora centrémonos na falta perigosa no minuto 44, pouco máis vai quedar esta primeira metade. Lembremos que deu un minuto Teixeira, chegará ata o 46. Llevou de magnífica opción para o Deportivo de poder facer o segundo tanto. É Sergio agora que vai rematar, remate de Sergio, córner. Pois aí se vai case entre que o saca e pouco máis. Bueno, non hai que se vaya ata o 46. Así xa nos imos chegar prácticamente ao 45 co saque do córner. Veremos que sucede. Non chega Valerón, se o falla Zaga do Osasuna e outra nova opción para o Deportivo. Outro balón que vai á área, ahora por baixo Valerón, gol, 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 gol de Valerón. Que momento psicolóxico antes do descanso. Xa decíamos que se o Deportivo marchaba con dous, poden variar moito as tornas para a segunda metade. Veremos o plantexamento que fai Aguirre, tamén o de Caparrós, que veo meteu a perna e Valerón estáse a ver máis nesta campaña de cara ao gol. Importante o segunda punta, tiña que aportar máis metendo goles, e sí que está a cumplir Valerón. Aí está, nesa acción, o toque de Valerón imparable. O 2-0 para o Deportivo. Non houve moitas ocasións de gol, pero cunha tremenda efectividade para o equipo local. Que ben que lle deu ese balón Valerón. 2-0, 20 segundos para chegar ao descanso. Hai falta, huevou, agora sí que hai prisa no Osasuna. Hai un erro na defensa do Deportivo. Veremos se pode aproveitar o cadro forasteiro. Manuel Pablo, córner. Pois botando córner vai rematar esta primeira metade no descanso. Cádiz 2, Sevilla 0, aquí tamén 2-0. O gol de Valerón que pon as cousas ben para o Deportivo. Cando bota córner Osasuna, tocou na Duser e foi o momento cando o balón estaba en posicións en terra de ninguén, que non podía levar perigo, que o colexiado decidiu asubiar o remate desta primeira mitad dos 46 minutos xogados. No descanso en Balaidos, Celta 1, Betis 0. Aí ven na imaxe o autor do segundo tanto, Juan Carlos Valerón. A verdade é que grande rédito acadou o Deportivo logo do visto neste primeiro tempo. Está en posición máis adiantada, antirregulamentaria, posicional. O que remata é Valerón. Aí está, sinalando a bancada, a posición onde se atopa o Riazor Blues. Munitis no 12 e Valerón no 45. Fan o 2-0 do Deportivo diante de Osasuna. Os partidos de volta da Copa do Rei en pago por visión. Osasuna Deportivo mércores 11 ás 8 da tarde. En ese mismo horario de 8, Sevilla Cádiz e Betis Celta. 9:30 Barcelona Zamora. 10 menos cuarto Valencia Villarreal. Ás 10 Español Xetafe. Xoves 12 poderá verse ás 9 Real Madrid Atlético de Bilbao. Zaragoza Atlético de Madrid aprazado. Veremos cando se disputa finalmente que data se lle pode dar a este partido. A vindeira xornada ligueira terá estos encontros o sábado, o
o Athletic Bilbao Deportivo ás 8 da tarde. Completan esas jornadas os encontros que ven ás 5 da tarde. Osasuna, Racing, Sevilla, Málaga, Cádiz, Xetafe, Celta, Real Sociedad, Alavés, Zaragoza, Mallorca, Betis, ás 7 o Villarreal, Real Madrid. E dentro duns instantes voltaremos con vostedes para ofrecerles a segunda mitad deste partido. 2-0 vence Deportivo en Riazor a Osasuna. Saludos novamente, estamos no descanso do encontro de oitavos de final da Copa do Rei. En Riazor o Deportivo está a vencer 2-0 a Osasuna. Estas son as estadísticas da primeira metade. 4 ocasións de gol do Deportivo, 2 tantos acadados, unha ocasión de Osasuna, 15 faltas dos locais, 13 de Osasuna, 2 córneres do Deportivo, un máis Osasuna, un cartón amarelo do Depor, 2 de Osasuna. Na posesión subiu un chisquiño do 51% de mediada a primeira mitade a un 53%, sube a posesión do Deportivo, queda a do Osasuna, polo tanto, nun 47%. Os resultados ata o momento desta eliminatoria son: xa rematado, Zamora 1, Barcelona 3, Athletic Bilbao 0, Real Madrid 1, no descanso ese Deportivo 2, Osasuna 0, Cádiz 2, Sevilla 0. Tamén en Balaídos o Celta vai vencendo pola mínima o Betis, tanto 0. O encontro entre Atlético de Madrid e Zaragoza pues quedou aprazado por mor dunha gastroenterite de 14 xogadores do Atlético de Madrid. Ás 10 comezarán a xornada de hoxe o Xetafe Español, ás 10 menos cuarto o Villarreal Valencia. Son os dous partidos que van completar esa xornada, esperando que sucede con ese aprazamento do encontro entre colchoneiros e maños. Vemos algunhas das xogadas máis interesantes desta primeira metade, onde aí había un protagonista que era Andrade. Tamén o foi durante esta semana, sobre todo por mor dunhas declaracións ao xornal portugués Público, un dos xornais de referencia na prensa lusa, onde decía que le gustaría xogar nun equipo grande, cambiar de aires, e que o Deportivo fixera caixa co seu traspaso. Algúns sectores poden non sentar moi ben estas declaracións de Jorge Andrade, e que aquí tamén chega a perder diñeiro, que sí, que bueno, que está ben, pero chega a perder diñeiro, que unha venda sería moi boa para todos, tanto para o Deportivo como para él. Por outra banda, aparte de ver os dous goles destas imaxes que aí ven de Munitis e Valerón, que son os que dan vantaxe ao Deportivo, outro central, Coloccini, pues sempre co seu axente polo medio, dicindo que quería irse a outro sitio, asegurarse un pouco a praza. Chega sobre todo un mundial e moito xogador nervoso. O Touro Acuña tamén lle gustaría, xa que no Deportivo non xoga, pues participar algo máis nalgún outro clube, seguro, porque Paraguai está no mundial e el pode ser un dos homes da lista, e pode chegar fora de forma, desde logo, ao campeonato que se vai celebrar en Alemania. Coloccini tamén dos moi posibles da lista de Argentina, e os xogadores que chegan en forma, pero un sitio no once inicial non se pode asegurar a ninguén. Aí está Juanma rendindo a bo nivel, mentras o Depor siga tamén adiante na Copa, pois sempre serán máis opcións, sobre todo se chega pues incluso na final, aínda que participes menos, se chegas a xogar un partido na final, e sempre o maior reclamo de cara a un seleccionador. Huevo falando con Teixeira e Duxer con Valerón. O sorriso, porque realmente é o que teñen agora os xareiros deportivistas. Poucas ocasións de gol, pero dous tantos, moita efectividade. O debut aí de Arizmendi, que tamén tivo a súa ocasión nun tiro cruzado. O Depor de momento solventando moi ben este partido de ida, con ese 2-0 diante dun Osasuna que ten moitísimos xogadores que non participan normalmente no 11 inicial. Non sería de extrañar que Aguirre dera paso a algún home do banco
e seguramente Puñal no centro do campo que pode aportar máis cousas que os homes que ten agora. Mentras Teixeira a subía para dar comezo o partido na súa segunda metade, con Cruchaga que deixa pasar o balón a Elía. Xoga en longo, agora vai co peito Valerón, curto a Sergio Munitis, adiantouse demasiado o balón, tocou na izquierdo, moja con el Manuel Pablo, pode meter a perna o Canario, non chega, se o fai agora. Balón para Osasuna. Sacará o cadro de Pamplona. Clavero que tardou moito en efectuar ese lanzamento, tocou agora mal coa perna dereita, coa mala del tamén. E bueno, finalmente nas posicións de central de Cruchaga, que xoga con izquierdo. Ortiz quitando con el Capdevila, izquierdo que non pode dar co calcaño ese balón. Andrade que non se complica para unha Cruchaga. Imprecisións tamén nestes primeiros compases da segunda metade. Moja, o marroquino quere avanzar. Con Colochini, despois Manuel Pablo. Sosa jugando cara dereita, posición de izquierdo. Vais entre Capdevila e Munitis, hai falta. Se quedou sinalizada. Balón para Osasuna. Moja quedou encargado de poñelo en xogo, por lo menos hoxe. Encargado aí Moja de por os balóns na área para tentar atopar un rematador. Tanto se sacou a cabeza como co pé. Incorporación aí ben de xome de Cruchaga. Central. Dispónse a efectuar o lanzamento Osasuna. Finalmente non é Moja o que toca balón, marchouse, eso vai ser para Molina, mete os puños ben Molina, con seguridade. Presión de Manuel Pablo, correu moito campo Canario para non deixar pensar os homes do Osasuna, recompensado por os aplausos da bancada. Quería el longo, loita Capdevila, que por banda Huevosa, fixo na final da primeira mitade. Ortiz, pode haber opción de lanzamento aí do Osasuna, tapada por los hombres de Deportivo. Balón para Moja, pisa área, mete atrás Moja, o remate Molina, chapó una vez Molina, indica a esos hombres que vayan arriba, quería montarse a contragolpe, parado por los Osasuna. Sosa mete balón Ortiz, Huevo, que deixa pasar Moja. De Arizmendi, Colochini, patada a seguir de Colochini. O balón entre uns e outros, chega tamén a posición de Colochini. Finalmente hai unha acción antirregulamentaria, se xa fora de xogo ou falta, sinalada polo colexiado, como aí ven. Esa acción e vexan no inferior, vese pouco, pero como erguía a bandeirola o xuiz de liña. Andrade a posición de Arizmendi, Valerón para unha vez Valerón, aí falta Arizmendi no salto. Clavero, bueno, Arizmendi está moi activo en este oso debut, deixándose ver bastante. Muñoz, presión de Duscher. Muñoz, veremos como sai de aí. Duscher que segue a presionar ata chegar a facer falta. El balón para Muñoz. E Moja e Muñoz, un dos dous tocará. Otra
renovación de Osasuna. El balón parado. Pode ter perigo. Moja foi o que golpeou. Remate. Vais a ir directamente fora. Está Miguel Flaño. Molina que non a deixou sair e que xoga agora longo na posición de Tristán. Non se fai co balón. Esa cesión compromete un pouco a Cruchaga, que decide sacar o balón de enriba. Y finalmente saque de banda después de esos 2 toques para o Deportivo. Aguirre debería mover o banco, a mellor a non tardar moito. Pois o balón a Tristán. Ahora Clavero, saca Aquaman. Falta de Capdevila. Laño a Cruchaga. Xogo dos 2 centrais do Osasuna. Presión do Deportivo. Vai que non precisen o pase. O balón se xa para branquiazuis. Se ven agora Sosa. A acción de Valerón. Huevó en profundidade de Huevó. Eso vai ser para Molina. Pase longo dese home de Huevó con perna esquerda. Coloccini. Adiante Coloccini. Poder falta de Clavero. Aina. Por ese home Arizmendi. Esta lateral esquerda de Osasuna. Esa foi a acción sancionada. Toque a posición de Munitis. Vai Sochan o cántabro. Diante de Clavero. Soy de línea de que non hai nada, sino saque para Osasuna. El cartón amarelo por las protestas a Munitis. El Huevo tamén ten un por protestar. Munitis non é menos. E tamén o leva. Esta acción, pues sí, ten razón Munitis porque hai falta clara. É inteligente Munitis nunha cousa. Cando ve tamén un defensa, toca un pouquiño o balón e deixase que o arrollen. Esa defensa non pude ir o balón, pero esa picardía do dianteiro de Munitis neste caso. Osasuna que manda o balón directamente fora. Asubíos do colexiado por non sinalar a falta e ademais sancionar con ese cartón ao extremo esquerda cántabro. Aí está Munitis, autor do primeiro tanto hoxe. Un excelente disparo desde fora da área. O capitán Manuel Pablo con Valerón, quería chegar a Arizmendi. Chega o balón agora a él. Veremos se pode facer diante de 2 contrarios. Vai Sochan. Tocaron o balón os suficientes hombres de Osasuna. Arizmendi que segue na presión. Clavero que a saca. Toca Duscher. Cruchaga. Huevo. Izquierdo. Sube banda Ortiz con él. Finalmente chega de Ortiz ese balón. Aí está con Capdevila. Tapó moi ben o lateral. Duscher a Sergio. E falta agora de Moja. Outro que protesta por esa acción. Está con Arizmendi. E Moja. Hai falta, esa sinala polo menos o cántabro. Teixeira y tienes. Deseado que dirixe este partido en Riazor. De momento as cousas pintan ben para o Deportivo co 2-0. 9 minutos e medio da segunda metade. Nos oitavos de final da Copa do Rei. Manuel Pablo. Valerón. Chegou antes Sosa.
Flaña, presión de Tristán, falla con el balón, se haya rebotado a saque de banda. Ahí está o dianteiro andaluz. E o adestrador mexicano que segue a pensar as cousas. Arizmendi de cabeza. Manuel Pablo anticipase ao bote de balón, salta Valerón. Pero xa di que non hai nada, aí está Clavero. Si foi disputar o balón Clavero, eso está claro. Munitis presionando, tocando de cabeza, fora de banda para o Osasuna. Salta aí, vemos na parte inferior a Javier Aguirre, que non chega nin a tocar o balón Clavero. Vino perfectamente en esa acción. Ahora falta para Deportivo, onde deixa sacar Brit, puso diante o balón. Finalmente Deportivo, falta, apóyase sobre Diego Tristán. Cruchaga, finalizado así por lo deseado. Está Teixeira, Moja que segue a protestar, y alguien que se le ve un cartón amarelo en esa acción. A mayor también por protestar. Miguel Flaño, el hombre que se elevó, cartón amarelo. Terceiro para Osasuna. Huevo y Sosa tamén o teñen. Cando pode haber outra acción de perigo para un Deportivo que chega a pouco, pero cando falle é moi efectivo. Ahí está, toque de Sergio, córner. Segue habendo opcións de remate para Deportivo. Veremos o que sucede con este remate desde o recanto. Foron as protestas. Aí o ven de Miguel Flaños, que lle valeron un novo cartón. Los tres de Osasuna, 2 por protestar e 1 por unha entrada dura. O balón na área, non atapa rematador, non chegou Andrado. Martín propia meta, xogador sevillista. Vai, propia meta o terceiro tanto do Cádiz. 3-0. O Cádiz sempre foi por diante do Deportivo. Fixo o segundo antes, despois fixo o Deportivo. O Cádiz fixo o terceiro. Será que en o Deportivo tamén de acadar o 3-0? Verémoslo nos vindeiros minutos deste partido. Están a desfrutar, aí está Aguirre. Cada vez o ven menos claro, se o equipo non chega arriba. Robó, agora ven o balón, hai falta de Sergio, por eso di que no, se me lleva unha falta clara, agora na entrada tamén dura sobre Valerón. Van ya a recriminar homes como Coloccini. Ortiz outorna falta, pues está quentando moito este partido, que non tiña nada, entre protestas, agora tamén entradas, e Teixeira que ten 2 cartóns na man. Ortiz que se leva un, outro máis para Osasuna. Cuarto a Padiola, que entra no terreno de xogo. Unha acción dura, entrada, é máis dura que a de Sosa. A entrada máis dura do partido no momento, esa. Aí viron. Esperemos que todo se quede aí, que non pase a maiores, pero se está quentando o partido. Osasuna que ve que bueno, este resultado non vai ter nada claro en Pamplona, en calquera momento outra chegada do Deportivo, un terceiro tanto sí que lle poría as cousas tremendamente complicadas para o partido de volta desta Copa do Rei, e iso é ver marcharse unha competición xa. Foi a 18ª falta de Osasuna, unha máis ten o Deportivo. Xa o balón en xogo para Sergio, mete na área, Elía vai chegar aí sin problema. O tipo de balón sempre son para o porteiro. E xoga agora en longo o guardameta de Pamplona. Adiántase Sergio, impulsa o balón fora. Valerón que entra xa no terreno de xogo. Xoga Osasuna en profundidade, reclámase fora de xogo. Suideriña di que non, mete a perna Andrade, hai córner.
para Osasuna. Malias protestas. A decisión do Suiza que vale. Córner para Osasuna. El cuarto lanzamiento desde o recanto para o equipo navarro. Balón a punto de penalti, o remate, salva uno. Sergio, cando se introducía no marco deportivo, que perigo tivo esa acción. Remate máis claro de Osasuna. Molina que o saca. Verémoslo en repetición esa acción. O balón en xogo, Muñoz meteu a perna Capdevila. Aí está o remate de Cruchaga e Sergio salvando. Era Miguel Flaño. Cruchaga estaba pegado a él, pero era Miguel Flaño, outro central de Osasuna, o que realmente fixo o remate. Ahora na entrada tamén dura. E outro cartón. Outro cartón amarelo para Osasuna. Como se está a por o partido. Cargados esos hombres de Osasuna de cartóns amarelos entre entradas e protestas. Porízase tamén o público de Riazor. Izquierdo, xunto el teñen Miguel Flaño, Sosa, Ortiz e Huevó. 5 cartóns amarelos. Dura, moi dura tamén de izquierdo. Están a perder un pouco a compostura os homes que adestra este técnico que ven aplaudindo. Balón para a zona do extremo dereito. Aí está Arizmendi, vais a facer con el. Tápao, protege ese balón, ten que recuar. Loita por el, finalmente o perde. Pode recuperar o Deportivo e faino así por medio de Manuel Pablo, que es de marchárselle, pero cedeu ya Valerón. Manuel Pablo coa esquerda, non centra Manuel Pablo, mete o balón a posición de Arizmendi. Al final hai quizás mando o xogador deportivista. Xogará Osasuna. Esta acción, pues man, efectivamente. Vese claramente nesa imaxe a Imán. Arizmendi podría interpretarse como involuntaria, pero finalmente foi o que se quedaron os colexiados. O avance de Osasuna. Muñoz. Deixou o balón un poquinho atrás. Andrade recupera para Deportivo con Duscher. Duscher que se vai entre tres contrarios. Aí vai o Chan. Pega un golpe tamén a un polo medio. Aí quedou estomballado no céspede o xogador de Osasuna. Creo que os tacos de Duscher van aí. Moi impetuoso e ás veces duro o xogador deportivista, por hai que dicirlo así. O nome ás veces duro, Aldo Duscher. E venía por todo e bueno, tamén lle deu. Non sin, desde logo, sen mala intención, pero aí arrollou e tamén golpeou Aldo Duscher. Vemos movimento no banquiño deportivo e Romero un pouco abrallante. Romero agas que haxa problemas físicos en algún xogador do Deportivo. Veremos a quen sustituye o defensor, antes lateral, agora empregado máis que nada como central. Andrade mete unha volea potente Andrade, pero o balón Cruchaga mandouno directamente fora. Pues veremos quen é o home do Deportivo que abandona o terreo de xogo. Diego Tristán, entra Romero. Escoitamos aplausos, o que son as cousas e os novos tempos. Non xa por os aplausos a Tristán, eso está ben, valle darazos. Se Javier Ureta, pense nun momento, se Javier Ureta mete a Romero por Tristán, que se escoitaría en Riazor, os tempos son diferentes. Sigamos co xogo, reflexionen quen quere.
Irureta, un técnico moitas veces defensivo, sin dúbida, pero Caparrós leva feito cousas desta campaña que se fai Irureta sería realmente crucificado. Atención a ese balón para Valerón, caneou ben, cedeu a Duscher e o balón atopou no Elía. Petou nun zagueiro de Osasuna e tivo a sorte. Despois foise para o corpo do porteiro. Tivo sorte aí Osasuna, que se rexeite non dera opción máis que acaparase o porteiro, porque estaba por aí, polo camiño, entre esos e os reflexos. O remate de Duscher, logo desa acción, que xan aí aos protagonistas. Recurte de Valerón ao remate de Duscher e foise o rexeite, que ben o viu Valerón, non tiña que ir aí a Duscher. O rexeite, pois, además de Elía, que se atopou aí co balón. Sergio Capdevila. 3-0, como decíamos, deixaría as cousas realmente moi complicadas para Osasuna. Ese centro foi para Cruchaga, quedou moi curtiño. O balón de Ortiz en profundidade, tocou un pouquiño Huevó, vai ir para Molina, ten que sair fora da área, tocar la copé sen complicarse. A parada de Javier Aguirre, foi o balón directamente tamén as mans, vai mover o banco. Quizáis tardou Aguirre, e o minuto 21 e os homes non se achegaban ou pouco se achegaban a meta do Deportivo. Hagas o cabezazo aquel córner que salvou Sergio na propia liña de gol da meta local. Capdevila parouse, pero finalmente si xoga en longo. Valerón que non salta, se o fai Duscher, chega a tocar o esférico para as mans de Elía. Osasuna vai meter de home de refresco a Fran Moreno, un dianteiro, outro de Pamplona, da canteira. E veremos quen sai ali. O Deportivo que se complica un pouco nesa acción. Romero, non lle saiu o caño. Huevó, apertura cara ao centro, ali chega Munitis. Valerón, o contraataque do Deportivo, ten pouco acompañamento, ten que pararse Valerón. Arizmendi con Valerón, o toque de Valerón, puso un centro bonito Juan Carlos Valerón, rexeitado el balón a córner. Está Miguel Flaño. Podemos ver quen deixa o terreo de xogo por parte de Osasuna para que entre Moreno e Brit, este home que xogara un minuto en Liga e precisamente neste estadio municipal de Riazor, na victoria de Osasuna. Hoxe as cousas son diferentes, vai gañando 2-0 Deportivo, pode ampliar a conta nunha acción deste tipo, pero non vai ser agora, logo do lanzamento do córner. Munitis loitando, hai falta. Tocou Munitis desentendéndose do balón a Sosa. Elía que xoga en longo. O salto foi para Andrade. Para Clavero. Saque de banda para Osasuna. Moja na loita con Manuel Pablo, tocou una Duscher. Hay una pelea enorme, finalmente sancionada con falta de Sergio. Estaba Clavero. Canute recurta as distancias entre Cádiz e Sevilla, fai o primeiro. Equipo sevillista, Cádiz 3, Sevilla 1. Boa combinación agora de Osasuna, que vai sacar un novo córner en Riazor. A subida por banda de izquierdo. Deu ese proveito para Osasuna. Quinto lanzamento.
vai efectuar o equipo navarro. E Cruchaga, tamén vai estar Flaño. Antes estivo a piques de acadar un gol. O balón puesto na área. Remate fora desviado. O córner, o deseo de que petou nun home do Deportivo. La complicada de ver esa acción entre tantos xogadores tentando remate de cabeza. Aí está Teixeira. Tamén ten o seu auxiliar como referencia. Balón novamente a área. Que se topa agora a perna de Capdevila. Queren metela outra vez a área os homes do Osasuna. Si o fan, pero non concretan nada ese balón. Finalmente vaise por línea de fondo. Duxe recibiu un golpe. Vaise doendo o xogador, facendo exercicio de aquecemento. E vemos a Caparrós e homes do banco. O Deportivo ten a Scaloni, a Juanma e a Chisco, aparte de a Dani Mayo. Na posesión, pois volvemos como na metade do primeiro tempo. Un 51% do Deportivo e un 49% do Osasuna, que dá mostra dunha igualdade neste apartado, que tamén se ve en certos lances do partido. Lo que sí que o Depor está pois acadando unha maior efectividade e unha chegada superior aos Osasuna. Está creando máis ocasións de gol o Deportivo. Esa é a diferencia, ademais de crear ocasións, en que non son moitas, pois están atinados de cara ao marco. O balón para Osasuna. Flaño en longo, a esquerda. Ese directamente fora. Non pudo chegar ese home. Moja. Saca o Deportivo. Chegándose aos 27. Esta primeira metade. Canario, hoxe como capitán deportivista. Balón en longo, Arizmendi que non chega tampouco, fai Munitis e si Clavero. Chega a posición outra volta de Arizmendi, márchase na apertura, a ver si chega Capdevila, optou polo lanzamento. Era Romero entraba por banda. Optou polo lanzamento Romero. Están Romero y Capdevila por la banda izquierda. Elías xogará en longo. Con a Muñoz de cabeza a Manuel Pablo. Huevo Moja, pode sacar o centro Moja. Canea a Manuel Pablo, pero non pode con Coloccini. Coloccini diante de la Huevo agora, mete o balón en longo, pero está muy complicado ya para Coloccini. Manda una directamente fora. La posesión é de Osasuna. Xa en xogo. Hai falta de Sosa. Están Munitis y Clavero. Acción da falta de Sosa sobre Valerón. Adianta Molina aos seus compañeiros e efectuará o lanzamento en longo. Con a Molina. De atrás Cruchaga con forza. Muñoz que tocou o balón, Munitis. Falta sobre o cántabro. Está o protagonista da acción anterior e outro protagonista. Esta falta que cometen os homes de vermello sobre Munitis, autor do primeiro gol. O propio Munitis vai lanzar esa falta. As situacións teñen perigo. En primeira instancia rexeitou no e refugou ese perigo Osasuna. Valerón. Centro quedó en nada y morreo ahí. Osasuna quiere montar o contragolpe. Moja. Huevo. Pase en longo. Cobra Duscher. Y caído en área a Molina. Pues como no vaya con máis forza Osasuna,
para tentar reducir diferencias. Vai no ter complicado. Capdevila en longo. Estivo atento ao bote Cruchaga e parou o balón. Xoga atrás co seu guardameta. Sosa, Flaño. Pechase xa Flaño, quere meter o balón en profundidade. Cara Huevó, a perna de Coloccini. Hai posición antirreglamentaria de Huevó. Parrós maquinándose a un segundo troco no Deportivo. Aí está adiantado Huevó, camerunés. Acción, por lo tanto, estaba xa invalidade. Nuevamente Molina, que adianta os seus homes. Xoga el en longo, metendo o balón prácticamente na área. O porteiro foi a outro porteiro. A Elía. Cada vez queda menos tempo Osasuna. 2-0. Un bom marcador para o Deportivo. Non recibe goles. Un tanto en Pamplona significaría que o Osasuna ten que facer 4 para superar a eliminatoria. Esta Capdevila cun golpe no nariz. Pequeno corte que recibiu o xogador. Algún enfrontamento ao longo deste partido. El triangular Osasuna recuperou o Deportivo por medio de Sergio. A saída para Munitis, ten que parar ese contragolpe. Valerón vai con calma. Valerón xoga con Manuel Pablo. Que recuar Manuel Pablo, foi o balón directamente fora. Sacará Clavero. Huevo. Pois e agora o de Camerún. Manuel Pablo outra vez. O balón na man. Con a Valerón. Non chegou a Arizmendi porque se adiantou o seu marcador, pero ahora sí que chegou o balón a Arizmendi. Quería buscar a Munitis na dereita. A idea era boa, pase non chegou. Sosa. Atención a esa acción de Osasuna. Moreno. O balón iba tamén con moita idea, anticipouse, viu ben o pase Coloccini. Xoga co Flaco Valerón. Pisa Valerón. A Sergio. Para atrás Andrade. Capdevila. En a esquerda Romero, decide xogar máis ao centro a Sergio. Outro gol en propia meta nesta xornada. Lequi agora en Balaídos, porque fai o empate do Betis. Celta 1, Betis 1. Sosa. A Muñoz. El balón para Miguel Flaño. Clavero, Flaño. Quería conectar con Moreno, no consigue. Robo Deportivo. Munitis. Valerón. A la izquierda Romero. Está Romero, quiere irse de izquierdo, no lo consigue. Faise Chan Romero, faise con balón para Osasuna. Huevó. Ahí puede haber espacios, pero hay más defensores que atacantes. Coloccini. Con el balón, pero cortó avance. Scaloni vai a ir por lo Deportivo. De refresco para estos minutos que restan. 11 máis os que vayan engadir o colexiado. Sergio, que se vai do terreo de xogo. Entra Lionel Scaloni para xogar aí no medio centro. Estaba Botana, o delegado deportivista. A sea de Scaloni para aportar oxígeno de forza. A combinación non lle sai ben Osasuna. O balón vaise directamente fora de banda, non puido chegar a izquierdo. Querían aí profundizar por banda. Chama a atención que Aguirre só fixera un troco.
tal como vai o encontro. Ahora vemos aí que semella que vai haber outro pouco tardío. Flaño, onde cabeza dun outro sitio e finalmente cae nos pés do gardameta Elía. Elía en longo, luego preparado para os saltos, estórbanse dous xogadores deportivistas. O centro de Osasuna para Molina, centro de Ortiz non foi bo, moi pechado. As opcións eran todas para este home. Xoga en longo, toque de cabeza, a cesión de Flaño. Todavía atento a Arizmendi para poder chegar. Presión deportivista, 3 homes contra 1, roban o balón. Dusher, Scaloni con Valerón. Al centro, a posición de Munitis. Hay faltas sobre Munitis. Clavero, que también le va bastantes. E agora mancouse o cántabro. Vai Ortiz do terreo de xogo. Entre David López. Seguía a chover en Coruña. Vai por o balón en xogo. Scaloni, o remate de cabeza. Había posición de fora de xogo. Conector, remate de cabeza Jorge Andrade. Había esa fora de xogo, incluso que pode que de 2 homes do Deportivo. Aí está, de 3. Como naquela outra ocasión, 3 son os que estaban máis adiantados que os defensas. Izquierdo, vai saltar a Romero e quedase co balón. Sosa, de apertura, había moito espacio aí. Caramoja pode encarar, o pase vai chegar Coloccini porque foi un pouco curtiño. Scaloni, a patada sobre Scaloni. O público a subía por esa acción. Non lle gustou eso que viu aí. O Moja deixaba, Perne golpeaba a Scaloni. Coloccini en longo. Arizmendi para o Boico Peito, protexeu ben o balón. Valerón, apertura esquerda, non lle sai ben, apertura esquerda. Podía ser unha opción clara Deportivo. Dusher loitando, pelexando moito. Piques de roubar outro balón diante de Moreno. Está Moreno, home incorporado na segunda mitade. Primeiro troco do Osasuna. E vai haber máis homes que entren ao terreo de xogo. Chisco, o debutante Arizmendi. Leva o agarismo do público. Os aplausos, aí está Chisco. En maio, o porteiro suplente felicitando a Arizmendi. El Chisco arriba, a ver si puede pillar algún balón. Está de refresco. Moreno, presión de Scaloni. Sae ben home do Osasuna con dificultades. Se ven agora que presiona Munitis. Fai que o balón chegue a Elía. El paro entrou con forza. Huevo Sosa. Moreno. Un desmarque por la izquierda. Moreno. Va a recuperar Deportivo. Valerón. A Dusher. Balón de Dusher. Tiña dos desmarques. A esquerda, subida de Romero. Máis polo centro Chisco, pero saiu xusto onde non estaba ningún deles. Chaga, a presión aí deportivista a estas alturas de partido. No 39, meritorias a esa presión en algúns momentos que dificulta a saída do Osasuna, ainda que agora fai ben o equipo navarro e pode meter un balón na área.
Finalmente foi para Molina porque entraba con poucos homes. Realmente huevou con 3 defensas. Non había moitas forzas para acompañar ese balón, pero era unha boa xogada do equipo de Pamplona, que xa se fixo coa posesión. 52% para Osasuna, 48% para o Deportivo. Levando un pouco máis o mando do partido. Tamén vai 2-0 o marcador. Osasuna ten que expoñer algo máis. E o Depor xa con tranquilidade, con este bo resultado para o partido de ida. Chisco, outra volta para Chisco. O remate de Scaloni. ¡Golazo! ¡Golazo de Lionel Scaloni! Posiblemente o mellor gol de Scaloni co Deportivo. Non o máis importante, pero sí o mellor. ¡Qué zapatazo de Scaloni! Pon o terceiro e un P medio do Deportivo en cuartos de final. Sempre que xogar os partidos mantén o respeto aos rivais, pero un 3-0, se isto remata así, é un resultado realmente magnífico. ¡Qué golazo de Scaloni! ¡Qué remate potentísimo, espléndido! Golazo de Scaloni. ¡Qué gol fantástico! Bésano desde diferentes ángulos, paga pena. O precioso gol de Scaloni, non o pensou. ¡Qué remate! Aí está. Eu creo que en todos estes anos é o gol máis bonito de Scaloni co Deportivo. Estaba Capdevila no salto. 41,5. Gran momento para metelo. Pode ser un mazazo para Osasuna. Triangula con Moreno, con Muñoz. Sosa. 3-0, un mal resultado para elevarse a Navarra. Moreno, apertura a Moja, diante de él Manuel Pablo, como en prácticamente todo partido. O marroquino que apisa. Moreno. A presión de Duscher, tamén de Coloccini. Moreno que ainda ten o balón. Finalmente recupera Deportivo. Moreno falla esa entrada, que de cartón amarelo. Queixase porque a él non ya subían a falta. E foi unha entrada clarísima de cartón amarelo sobre Munitis. E de, como sempre, acrobático Munitis cando cae. Pero este home desenténdese, estaba frustrado. Non ya subieran a él. Además, tal como dice a perna é para darlle ao xogador, xa, para cazalo. E a oitava falta que fan sobre Munitis. Cando Canuté levanta unha eliminatoria que estaba complicada para o Sevilla, que agora van ver de outro xeito. Fai o segundo gol hoxe en Cádiz. Cádiz 3, Sevilla 2. Puxérase 3-0 o da taciña de prata. Agora a eliminatoria está moi diferente. Non é o mismo de aquí en Riazor con 3-0 para o Deportivo. Aguirre que xa non o ve nada claro. A eliminatoria está moi complicada. Oitava falta do uruguayo Sosa. De entre as 27 de Osasuna, casi un tercio fixo o uruguayo. Outra nova opción para o Deportivo. Seguimos chegar ao minuto 44. Meter un gol máis e sería xa un pei 3/4 metidos en cuartos de final. Non saiu ben esa xogada porque os defensas estiveron bastante espabilados, botaros en riba de Capdevila, non puido conectar o lanzamento. Pero é unha opción aí do Deportivo. O Chaga saltou máis que Chisco. O balón queda polo centro do campo, é para Valerón, Scaloni, Manuel Pablo, Munitis, Valerón, Capdevila, pendiente a Romero, pero recúa cara atrás a Duscher. Valerón, que presiona agora o Osasuna. Coloccini, Manuel Pablo, Duscher, presión de Osasuna. Andrade con Capdevila, mediante esa presión, cara a Molina. Este con Coloccini. Manuel Pablo, ahora presionó ben o equipo osasunista. Falta de Chisco sobre Sosa.
plano claramente como chove na Coruña bastante. O colexiado vai dar 3 minutos de tempo engadido. Plaño mete o balón que despexa o Deportivo. Moreno con Moja, chega antes Colochini no cruce, agora moi pechado, a ver como se vai Colochini, ese balón foiselle, o saque de banda para Osasuna. Importante agora manter a porta cero. Un excelente resultado para irse a Pamplona. Dentro de una semana terán vindeiro mércores es 8 o encontro de volta dos octavos de final. O Deportivo que saía por medio de Muniz ese contragolpe, non chegou o balón a Valerón, creo que presiona agora, recupera finalmente o Deportivo, pero tamén a perde. Clavero pilla de posición de antirreglamentario, non pide a xogar ese balón home de Osasuna, e Manuel Pablo despexa diante de Moreno como pode. Vai quedar 2 minutos este partido. Moreno colla moi ben Colochini. Andrade cara adiante, Chisco protege Chisco. Dusher para Dusher con tranquilidade. Valerón non chega outra vez a ese balón. Non concretaron dúas ocasións os hombres do Deportivo ese pase a Valerón. Querían longo, le toca a Romero. Minuto y medio para que remate o encontro no Municipal de Riazor. 3-0 para o Deportivo. El balón luego de 3 toques de cabeza para Andrade. Cadevila, aí xa non se vai complicar nada o Deportivo. Chisco na loita, a ver si puede sacar algo aí. De momento non o consigue, pero presionou ben a Cruchaga para que non sacase o balón, xogando e pensando a quen lle ia a pasar. Huevo para co peito, chega atrás Dusher, bo partido do argentino. Por eso di que non hai falta aí, pero sí nesta última acción. Muñoz mete o pé aí, ven como explica. Rematou Balaídos. Celta un Betis 1. Esta es acción muy fuerte de Muñoz. Incluso podía levar un cartón amarelo, que non o ten de momento Muñoz. Rematado Cádiz 3, Sevilla 2. E este queda de menos de medio minuto. Balón para Colochini. Xa nin eso, non deixou nin chegar aos 3 minutos. En 2:44 rematou o partido. A subió Fernando Teixeira Vitienes. El cambio de camisetas, ahí está. Le dieron ya a Juan Carlos Valerón. De 3-0. Excelente resultado Deportivo. Espléndido gol de ese home de Scaloni, o mellor da segunda mitad de ese lanzamento. O Depor moi afortunado de cara ao gol. E pon moi ben as cousas para dar os saltos cuartos de final. La competición copeira moi importante. O Depor presumiblemente desde logo non vai loitar pola Liga, pero xa hai un título que xa conqueriu en 2 ocasións, que o da Copa, e que no ano do centenario podría ser unha culminación e un broche de ouro realmente magnífico. Pero non hai que adiantar nada, ir pouco a pouco. O primeiro paso realmente dado é moi bo. Con este 3-0 acadado, os encontros de volta, como les indicábamos, o vindeiro mércores ás 8, Osasuna Deportivo. O resto da xornada e o teñen Sevilla, Cádiz, Betis, Celta no mesmo horario, 9:30, Barcelona, Zamora, 10:15, Valencia, Villarreal, 10, Español, Xetafe. Para o xoves queda o Real Madrid, Atlético de Bilbao. Aprazado o encontro entre Zaragoza e Atlético de Madrid. Hai que procurar datas para esa eliminatoria, logo de que hoxe 14 xogadores do Atlético de Madrid tiveran un problema de gastroenterite. Vindeira xornada ligueira. O Deportivo estará en San Mamés diante do Atlético de Bilbao. Será o sábado, día 7, ás 8 da tarde. O domingo 8, aí teñen toda esa xornada
Osasuna, Racing, Sevilla, Málaga, Cádiz, Xetafe, Celta, Real Sociedade, Alavés, Zaragoza, Mallorca, Betis ás 5 da tarde e ás 7, Villarreal, Real Madrid. Nuns instantes estamos coas estadísticas deste encontro.